Novo plan de impulso ao comercio, co que buscamos acompañando no período de recuperación económica a este importante sector da economía de Galicia. Un plan que está traballado co sector, un plan deseñado cun investimento concreto de 70 millóns de euros e un plan elaborado con medidas claras, un total de 55 actuacións específicas. Comentaremos as medidas detalladas, pero quero adiantarlles que se plantean tres grandes retos neste plan: completar a renovación do sector comercial, impulsar o comercio electrónico e potenciar a excelencia como rasgo diferenciador do comercio galego.